Deberíamos de falar tamén de trampas adhesivas, que pode que algún de vos coñezades tamén. Temos por un lado o Drosophilum lusitanicum, que é a única especie que existe deste xénero. Como vedes, aí está presente sobre todo en zonas de Portugal e no sur de España, algunhas tamén en Marruecos, moi contadiñas. E tamén, por exemplo, as pingículas, das que vedes que hai aproximadamente 95 especies no mundo, e as droseras, que son tamén un xénero moi diverso, con unhas 240 especies aproximadamente, e bastante distribuídas por todo o globo. Creo que xa nestas imaxes vedes que hai uns detalles moi curiosos en todas estas plantas, como unha especie de gotiñas brillantes. Imos a ver agora que son, pero tamén coñecer o estado de conservación destas especies, como sería as que máis nos poden interesar que presentes en España, que sería a Drosophilum, que está en principio amenazada, aínda que non está evaluada na lista. E tamén, por exemplo, a Pingícula nevadiensis, que é unha pingícula da zona de Serra Nevada, que está en peligro crítico. Vale? É interesante que sepades tamén cal é a situación da maior parte destas especies. E, por exemplo, Drosera, pingícula, que teñe unha gran cantidade de especies, pois é moi variable o estado de vulnerabilidade no que está cada unha delas. Simplemente para que os sepades. E, por último, queremos coñecer tamén outras dos xéneros que teñen tamén sistemas de captura de adhesión. Por exemplo, o Triphyophyllum peltatum, que está en África, que é moi curiosa porque forma inicialmente unhas follas que non son carnívoras, vedes aquí como unha especie de liana, e en certo momento do ano forma outras follas novas que terían tamén este sistema pegajoso que imos ver agora. Tamén existe a Biblis, que son varias especies, sobre todo da zona de Australia, en distintos estados de vulnerabilidade, que teñen tamén todos estes peliños pegajosos ao longo das follas. E por último tamén Rhodylula dentata e Rhodylura gorgona, as especies deste xénero que están tamén en África e probablemente tamén en perigo de desaparición. Entón, como funciona este sistema de pegamento? Pois moi ben, como vistedes en todas as imaxes, casi todas as plantas tiñan unha especie de gotiñas. Estas gotiñas son mucílago. É unha especie de solución moi viscosa, tipo agua pegamentosa ou incluso como a mel, parecido, que aparece nas follas, ben de forma sésil ou ben con unha especie de tentaculillo que a contén a certa distancia da folla. Que é o interesante desto? Que gracias ao cheiro dulzón que ten, ao brillo que produce o mucílago cando lle dá a luz, e tamén a outros sistemas de atracción da folla, como pode ser a cor, que vedes aquí de cor vermello, pois os insectos que pasen por riba quedan completamente pegados. Isto sería un sistema de captura pasivo, porque non temos como na Dionaea muscipula un cerre activo xusto cando chega un insecto e toca un peliño concreto, pero no caso da pingícula e da drosera, que son xusto as que tiñades aquí na imaxe, estas dúas especies, pois as follas e incluso os tentaculillos intentan axudar a esa captura. Por exemplo, aquí o pobre desgraciado do insecto que chegou a folla tocou varios tentáculos e empezou a quedar pegado e co seu movimento a folla empeza a enrollarse por riba del e incluso facer que máis tentáculos pegajosos o toquen para asegurar que queda ben retido e ademais ese mucílago vai a conter despois todas as enzimas de digestión que despois a planta vai poder absorber cos alimentos de volta. Aquí podedes ver a estrutura do pedúnculo que contería aquí o mucílago. Aquí temos unha glanduliña que é encargada de producilo e no caso das droseras vedes como estes pedúnculos poden moverse para o movimento. Cal é o caso da pingícula que veíamos aquí? Non están os científicos moi seguros de se é un sistema activo porque o movimento ocorre despois de moitas horas ou incluso de días de que o insecto quedase pegado. A folla simplemente enrólase un poquinho para dentro, como facendo unha pequeniña balsa aquí de líquido, seguramente para favorecer a digestión e que todos os insectos que poidan haber aí afóguense o máis rápido posible.